A Xunta de Galicia ratifica o seu compromiso coa formación no sector do mar para garantir a competitividade e o relevo xeracional. Así, a Consellería do Mar financia preto dun 100 de cursos que se imparten en 17 confrarías de toda Galicia. Na de Porto do Son ten lugar estes días un curso de formación básica e seguridade marítima que contou coa participación do conselleiro Alfonso Villares. No que vai de ano xa están executados ou en execución preto da metade dos cursos que benefician a unhas 900 persoas. Desde a Consellería do Mar estamos a levar adiante unha serie de cursos de formación conxuntamente coas entidades do mar, coas nosas cofradías. En total son as entidades que participaron este ano 17, son formacións 97 e en estes momentos levamos case a mitad de 50 cursos xa dados. Eses hai que sumalos aos que xa propiamente dá a Consellería do Mar, que levamos ao largo tamén deste ano e o ano pasado 101 cursos. Son formacións en onde son nestes momentos máis de 900 personas as que as levaron adiante e o que pretendemos sobre todo é acercar a xente ao mar, acercar a un medio, en este caso pois a unha actividade como é a actividade marítimo-pesqueira que é fundamental para Galicia. Ao fin e ao cabo Galicia non se entende sin o noso mar, sin a súa xente do mar. Con estas formacións, conxuntamente con todo o diñeiro que temos en este caso que se está invertindo nas nosas aulas náuticas, nos nosos colexios, centros de formación, falamos de que o 5% do presuposto da Consellería do Mar está destinada á formación. Ademais deste, a Confraría de Porto do Son xa realizou 2 cursos de condución segura de equipos de manutención e un de mariñeiro pescador.